Boiro camiña este domingo en marcha contra o cancro. Con esta andaina solidaria quérese recadar fondos para continuar coas investigacións desta enfermidade. A solidariedade será a protagonista en Boiro este domingo. Ás 11 da mañá arrancará a andaina en marcha contra o cancro, promovida pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Mañá, previo á cita, a directiva da entidade estará na Rúa Peonil para recoller máis inscricións para esta camiñada, que ten xa arredor de 400 participantes. Eu pediríavos que, por favor, vos veñades a apuntar porque sabedes que na investigación fan falta moitos cartos e estamos lucha a lucha, non damos luchado, pero a ver se o conseguimos, porque avanzar vamos avanzando, pero tendríamos que avanzar moito máis. E iso temos que facer todos os ciudadanos donando o noso granito de arena. Mañán nas farmacias xa sabedes que tamén está na farmacia Ana Torrente, en Sargadelos, en Modas Nati, e nos vamos a estar toda a mañán na calle para finalizar as inscricións. Están aínda lonxe dos 700 que houbo ano pasado, polo que fai un chamamento para que a xente participe. Vamos a ter aquí na plaza do Ayuntamiento un DJ que nos vai a animar un montón con esas cancións tan bonitas que hai para o cáncer, que a min encántanme. Vamos a dar unha bolsiña con agua e fruta. Bueno, facemos o recorrido, non é moi grande porque se fai pensando en enfermos, en nenos, entonces faise pensando máis ben en xente enferma que o quere facer. Polo que serán 5 kilómetros que discorrerán por diferentes puntos de Boiro. O alcalde da localidade, José Ramón Romero, uniuse ao chamamento que realizou Lojo para que a veciñanza apoie un ano máis esta andaina solidaria. Animar a todos os veciños e veciñas de Boiro que acudan a esta andaina solidaria e que vai ter un percorrido moi sinxelo, vai salir daqui da Plaza de Galicia, vai ir polo paseo do Río Breiro, polo paseo marítimo de Barraña e o estuario do Río Coroño para volver de novo a esta Plaza de Galicia. A saída vai ser ás 11 da mañán. E como dicía a presidenta, animar a todos que se inscriban, o precio vai ser de 8 euros para as persoas adultas e 5 para os menores de 12 anos. As inscricións poderán facerse o propio día antes de comezar a andaina solidaria. Romero destacou o labor da entidade ao longo de todo o ano con todas as accións que promove. Parabéns á directiva e á súa presidenta polo traballo que realizan durante todo o ano, e este é unha máis do traballo diario que fan a prol de todos nós. Sabemos que o cancro é unha lacra e hai que traballar para vencelo. Este domingo 22 de xuño, Boiro terá unha nova cita solidaria, unha edición máis da andaina en marcha contra o cancro que arrancará ás 11 da mañá da Praza de Galicia.